co fin de dar tamén unha oferta lúdica a unha franxa de idade moi concreta, mozos de entre 12 e 17 anos, que habitualmente quedan fora das programacións culturais. O Concello de Rianxo vai organizar este verán ata un total de 4 campamentos. O primeiro deles, xa un habitual da época estival, será a Vila do Mañá, que se desenvolverá do 4 ao 8 de xullo. O programa Vila do Mañá, que leva tempo instalándose en Rianxo, buscando experimentar cos edificios, coas edificacións, cos espazos, coas prazas, e deste momento ten un pouco deseñado alrededor dos grafitis e alrededor tamén dos colexios da nosa contorna, buscando rehabilitar ese espazo e deseñalo de outra maneira con ollos de rapaz, ou de rapaz. Tamén haberá un campamento de teatro distribuído en 4 quendas, de xullo ata setembro. Facilitar unha actividade alternativa de ocio para a mocidade, neste caso centrado no teatro. Polo tanto, vamos a chegar coñecementos básicos da expresión artística, dramática en concreto, en que se obviar outros eidos, como pode ser a escritura, a música, a danza, tocar un pouquiño todas esas cousas para divertirnos. O obxectivo é pasalo ben a través do teatro. Recupérase tamén o campamento urbano audiovisual, que se desenvolverá do 14 ao 29 de agosto. É verdade que foi unha actividade a primeira vez impresionante, conectamos moito ca rapazada. Que facemos? Pois un pouco darle un pouco, como falaba Mantia, realmente aquí o máis interesante é divertirse e se podemos aprender algo, pois mellor. Darle un pouco unhas pinceladas de como é esta profesión por dentro, explicarlle brevemente, non caemos en teorías largas, sino intentamos levar todo ao práctico, e ensinarlles un pouco pois todos os tipos de traballo que hai dentro do audiovisual. Tamén en agosto, do 1 ao 11, terá lugar o campamento tecnolóxico, no que se afondará en contidos como o deseño gráfico, a robótica ou a creación de videoxogos. A inscrición en todas estas actividades poderá realizarse a partir de mañá venres, a través da web municipal concelloderianxo.gal. Terán preferencia os mozos empadroados no municipio.